O Barbanza Pichamput conquistou o Interclubes 2026. Os anfitrións arrasaron no feminino e convertéronse no mellor equipo galego desta modalidade. O campo de golf de Moimenta acolleu o pasado domingo o Campeonato de Galicia Interclubes de Pichampá 2026. Teronse citas 7 equipos chegados de diferentes puntos da comunidade e tras unha gran xornada de golf, o Barbanza Golf proclamouse campeón galego. A competición disputouse baixo a modalidade Stroke Play Scratch e Handicap e participaron máis dun centenar de xogadores. A clasificación definiuse logo da suma dos 5 mellores resultados Scratch e os 5 mellores Handicap de cada club, e os anfitrións impuxéronse con -5, logo de registrar +1 en Scratch e -6 en Handicap. Os xogadores máis destacados do Barbanza Golf foron Simón Varela, Antón Gómez, Fernando Agrelo, Francisco Montemuiño e María del Carmen Cespón nas dúas modalidades. O Compostela Pichampat foi o segundo cun total de +9 e o Río Cabe pechou o podio con +29. A xornada deixou un segundo éxito para o Barbanza Golf ao proclamarse tamén campeón interclubes feminino cun total de +21. A Federación Galega de Golf destacou o bo funcionamento do campeonato e agradeceu a colaboración da directiva e o persoal do Barbanza Golf para o desenvolvemento do Galicia Interclubes.